O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Gabriel Alén, visitou hoxe o remate dos traballos de escavación e consolidación do Castro de Cameixa en Boborás. Gabriel Alén desprazouse esta mañá ata o Concello de Boborás para comprobar da man da súa alcaldesa, Patricia Torres, o remato dos traballos de escavación e consolidación do Castro de Cameixa, nos que a Consellería de Cultura, Educación e Universidade investiu nesta fase 12.705 euros. O delegado territorial subliñou o compromiso da Xunta coa posta en valor do patrimonio cultural e coa conservación dos diferentes restos arqueolóxicos da provincia de Ourense e da comunidade. Poñer en valor pois que isto ven dunha excavación previa e poñer en valor tamén a figura de Xaquín Lorenzo e Florentino Cuevillas, que ala polos anos 40 do século pasado pois facían esa primeira excavación sobre este terreno e con técnicas arqueolóxicas, digamos, avanzadas por aquel entonces. Son os primeiros que aplicaban estas técnicas arqueolóxicas e dun castro que hai que decir que ven do século VII antes de Cristo e hasta o século I despois de Cristo. Por lo tanto, pois bueno, agradecer en este caso a iniciativa por parte do Concello de Boborás de recuperar o seu patrimonio, ao fin e ao cabo o patrimonio que é de todos os galegos, tamén desde a Xunta de Galicia, felicitarlle, poñer en valor a figura de Xaquín Lorenzo Florentino Cuevillas por este traballo, como dicíamos, vanguardista por aquel entonces, nos anos 40 do século pasado, e, bueno, pues, manifestar a vontade de seguir traballando pues, na recuperación deste patrimonio de todos, coas excavacións e tamén coas actividades didácticas que se poidan, coas visitas, que en este caso pues, se promoverán seguramente no propio Concello. O Castro de Cameixa sitúase na parroquia de San Martiño de Cameixa, en Boborás. A alcaldesa do municipio, Patricia Torres, agradeceu a colaboración da Xunta de Galicia nesta iniciativa. Pois estamos nun concello que ten moitísimo patrimonio e un dos elementos distintivos pois é este Castro de Cameixa. Agradecer á Xunta porque xa é a cuarta experiencia que temos aquí de excavación, descubrindo primeiro pois os elementos que xa foron descubertos no seu día por Xocas e máis por Cuevillas, e agora xa estamos nunha fase máis avanzada na que se abren cousas que ainda non foron descubertas. Sobre todo poñendo tamén en valor elementos que a xente sabía que existían pero que non podían ver. Entón, había que poñerlle imaginación e iso tamén é importante para que a xente lle dé valor ao entorno no que vive tan maravilloso, e tamén agradecer, por neste caso, a familia que é a propietaria, neste caso, da parcela na que está asentado o castro, que é de interés público, por suposto, porque xa nos anos 40 foi o seu avó o que permitiu que se poderan facer os estudios e se datara este castro, que é un dos máis antigos de Galicia, e aparte dos que se estudian na universidade, e hoxe en día pois é a familia, os netos deste señor de Antón Vila, os que permiten que se siga traballando no patrimonio galego. Trátase dun castro de obrigada referencia na bibliografía especializada, debido a que foi un dos primeiros castros que se escavou con certa metodoloxía arqueolóxica, fíxose nos anos 40 do século pasado, e que aportou, ademais, datacións absolutas de carbono 14 que permitiron reformular os distintos períodos da cultura castresa. Así o explicaba o responsable da excavación, o arqueólogo Jorge Lamas. Un pouco falar da traxectoria deste castro a través destas 4 campañas de excavación que estamos diante dun dos xacementos galaicos / castrexos máis importantes da provincia de Ourense. A partir tanto das estruturas exhumadas este ano como dos materiales atopados, confirmamos efectivamente non só os traballos que fixo Xaquín Lorenzo nos anos 40, senón que estamos en disposición de seguir investigando a prol deste xacemento emblemático da provincia de Ourense. Dar as grazas tanto ao Concello de Boborás por estas iniciativas e a Xunta de Galicia a través, neste caso, da Dirección Xeral de Patrimonio e en outras 2 campañas anteriores a Axencia de Turismo tamén de Galicia. E o importante é, a partir desta consecución, digamos, dos traballos, seguir avanzando no que sería a posta en valor dos xacementos máis emblemáticos da provincia de Ourense e por extensión de Galicia.